No momento que tuvemos que decidir escolarizar ao noso fillo, sempre tuvemos moi claro que iba a ser nesta unitaria, bueno, nesta de Covide en concreto ou en calquera das do CRA. Unha porque eu tamén vin a esta escola, outra pola proximidade ao seu contorno, outra pola cercanía que hai cos mestres, que cales podes falar casi a diario, e outra tamén porque están máis en contacto ca súa zona, ca súa lingua e co seu entorno natural. E ademais tamén porque sempre apostamos por a educación pública e por eso sempre tivemos moi claro. É unha escola con moita historia. Por aquí pasaron moitísimas xeracións de diferentes familias, o que fai que seamos como unha gran familia e iso os nosos nenos síntense moi arropados, moi queridos, esa tranquilidade, esa participación familiar que temos nós, que é algo que eu personalmente é o que busco, que a miña filla veña feliz á escola e que eu poida participar en toda esta etapa. Aquí o ritmo realmente marca nos nenos. É verdade que hai unhas pautas que teñen que seguir, pero teñen esa liberdade. Se algún día lles apetece contar unha historia, unha anécdota, teñen o seu espacio, o seu momento, algo familiar, algo que lles sorprende. Sempre teñen esa posibilidade. As familias podemos opinar, podemos decir o que nós sintamos, non nos deixan de portas para fora. As portas desta escola están abertas. Por iso a min me gustan as escolas do CRA, porque son as escolas familiares. As escolas están enclavadas nun entorno que está rodeado de vegetación, árbores e tal, e entonces gusta moito que a miña filla este recibindo educación nese sentido. Os docentes son moi cercanos e fan moi ben o seu traballo, permítennos interactuar na clase e aceptan as nosas ideas e creo que é unha educación moi acorde co que eu quero para a miña filla. Normalmente o número de alumnos é moi reducido neste tipo de escolas, entón é moi cercano o trato cos propios profesores e incluso cos pais. Actuamos do xeito de cando estamos en Entroido, os pais achegámonos e colaboramos ca festa e a mesma maneira de facer os disfraces pois nese sentido está moi ben plantexado este tipo de educación. Ao ter moi poucos alumnos é moi manexable para o docente, creo que é unha educación moito máis individualizada. Creo que esas son as tres cousas que podría destacar das escolas que forman o CRA. Na escola de Capela estudiou meu pai, estudiei eu e agora están estudiando os meus fillos. Eu creo que a tradición está sempre presente no CRA, xunto ca lingua, cos valores e o respeto. E tamén me gusta moito o tema da natureza, colaboran con Voz Natura, fan plantacións, saen a coñecer o entorno, identifican as árbores, teñen compostaxe tamén. O CRA de Rianxo parte da familiaridade co que tratan os nenos, que están no seu entorno antes de entrar nun mundo maior, de colexios máis amplos, e organiza unha chea de actividades, os contacontos que hai o martes, que fano tanto os profesores como nos deixan as familias participar neles, actividades e saídas moi interesantes, hai tamén unha vez ao trimestre que veñen á biblioteca a facer unha actividade de música, así como outras moitas actividades para coñecer o entorno. Comentaron do tema económico, que é bastante importante, traballan con fichas, entonces solemos poñer 20 euros para a compra de material. Cada ano traballan unha temática, entonces un ano sobre o mar, sobre o espacio e os países do mundo. Están agora cos
ilustres escritores, bueno, a temática traballan tamén o que son as saídas, as xornadas, as excursións, o tema de entroido. Eu particularmente recomendo a todas as familias que se acheguen ao CRA, porque estamos encantados. Decidimos traer o pequeno aquí a Unitaria do Pazo, unha, porque me parece que ten bo nivel educativo, moi boa atención cara aos nenos, debido a que son grupos reducidos, casi unha atención personalizada, non é o mesmo unha profesora con 10 nenos que unha profesora con 25, un pouco por morriña tamén, xa que eu tamén estudiei aquí desde pequena, quédanos moi cerquiña tamén, por todo eso. Que recomendo un CRA, unha unitaria? Pois é moi fácil. Fai anos, cando nós íbamos ao cole e sabíamos que en terceiro viñan os nenos da aldea, parecíanos algo raro. Pero hoxe en día calquera pode acceder ao CRA porque están cerca, non están lonxe. A min hai unha cousa que me gusta moito das unitarias e é cercanía, que o que fai que un diálogo moi fluido ca profesora e que permite identificar problemas se os houbera, realizar actividades docentes moito máis innovadoras ou máis adaptadas ao neno. Foi unitaria onde viñamos eu máis miña irmán, que vivimos cerca, non podemos gustaría que se va esta escola, a escola pequena autónoma familiar. Outra cousa que me gusta tamén é que se fan moitas saídas e os nenos aprenden moito cando salen de excursión. Sobre todo que os leva moito, que trazan moito aquí o tema de Castelao, Manuel Antonio e Rafael, como fixeron ano pasado unha ruta todo por Rianxo, eso está moi ben. Que conozcan o seu pobo, que é onde viven. Tamén pola familiaridade que hai dentro da escola, que podes tratar ca profesora todos os días, falar de calquera dúda ou facerlle calquera consulta ou preguntar de calquera dúda que teñes con respecto ao teu fillo. O que está claro é que os nenos teñen que recibir escola no seu medio. Estamos no medio rural, somos privilexiados. Vivimos rodeados da natureza e temos que aproveitarnos un pouquiño deso. Penso que estén rodeados de outros nenos, incluso algunhas veces un ano ou dous de diferencia, o que fai que estimula os nenos, axúdalles a mellorar, eu creo que todas esas cousas son as virtudes principales das unitarias. Escollín ao meu neno no CRA porque eu fui alumna do CRA. Gustoume xa desde sempre a participación dos pais e da comunidade nas actividades cos nenos. O entorno é moi natural, é moi bonito, o número de nenos é moi reducido, polo cal levan unha atención máis personalizada e máis acorde ás súas necesidades. Como pais, a participación nas actividades nos primeiros anos de escola dos nenos, pois sempre nos gusta participar e ter involucrarnos coa educación dos nenos. En ese sentido, sí que é unha boa oportunidade e un bo entorno para disfrutar desas actividades. Dar a nosa opinión, que estamos contentos,
actividades que se fan, por exemplo, agora que estás levando a cabo contacontos en asados. Excursións que se realizan no CRA, o tema de menos cantidade de alumnos por clase, dalle máis é mellor para eles. Están na súa aldea, non teñen que sair do seu entorno, onde están é onde nós xa viñemos antes á escola, onde nos criamos, e iso tamén é importante, non deixar que o rural se apague, se acabe. Excepcional. Eu anímovos a todos a que se iso o que buscades, que matriculedes aos vosos fillos nunha escola do CRA, porque realmente ides a participar desta etapa educativa. En ningún momento se vos van cerrar as portas, todo o contrario. As portas están abertas para que participemos, para que opinemos, para que se algo non nos gusta, non só o bo, tamén o malo. Temos libertad para todo. Para min é realmente importante e, sobre todo, ese recordo feliz que eu teño desta etapa, encantaríame que a miña filla tamén o vivise como eu o vivo. E aquí é onde se crean eses recordos felices